nosa explotación está na Comunidade de Montes de Vincios. Temos unha superficie de 678 hectáreas que no ano 2017 arderon nun 80%, arderon 500 hectáreas. Logo dese lume, a decisión que se tomou desde a Xunta Directiva, desde a propia Asamblea de Comuneiros, foi introducir gando no monte porque entendíamos que eso non se podía volver a permitir. Temos unha máxima que di que o monte o xestiona o lume ou xestiona o gando. Nós escollimos o gando como unha xestión para a nosa comunidade. O Monte Veciñal de Vincios ten zonas arboladas, onde hai piñeiro, hai zonas de frondosas, hai zonas de eucalipto tamén. Despois temos unhas zonas de matorral baixo, formado por toxo, silveira, algún aúz, algún moito fento. E o gando que introducimos nestas zonas que pensamos que é máis axeitado nesta primeira fase é a vaca cachena e a cabra, tendendo hacia a cabra galega. Non? É a idea, traballar con razas autóctonas porque entendemos que son razas que están adaptadas ao medio e que eso vai influir directamente no manexo e, polo tanto, nos custos de manexo e, polo tanto, na eficacia do manexo. En lo que respecta ás cachenas, comezamos o ano pasado, en maio, con unha primeira compra dun lote de 5 animais e ahora mismo temos 18 cabezas xa. E a idea é seguir medrando, posiblemente hasta un número en torno a 50 cabezas. En canto ás cabras, comenzamos fai 2 meses, empezamos cun castrón de raza galega con cabras cruzadas, temos 17 cabezas, xa pariron, xa temos 19, 2 cabritos máis, e a idea é que fagan un traballo diferenciado en 2 partes do monte, probablemente cun número de 100 máis 100 cabezas. A tecnoloxía que ten o collar virtual, neste caso nos traballamos con NoFence, é unha tecnoloxía que nos permite manexar desde o móvil o gando. Nos permite traballar intensamente sobre parcelas que nos queremos controlar, ben sexa para aproveitar máis o pasto, ben sexa para limitar mato, ben sexa para facer un emprego rotacional. E non temos que vir aquí, podemos facelo desde o móvil, é unha ventaxe altísima, pero que ademais nos dá tamén datos sobre cada animal, sobre a intensidade de traballo nas parcelas. A nos aporta, máis que nada, facilidade no traballo diario. Eso tradúcese en reducción de costos. Nos empezamos a usalo en maio do ano 2024. Empezamos coas cachenas e hasta ahora seguimos aumentando. Empezamos con un número pequeno de colares e seguimos aumentando porque entendemos que nos está a funcionar. E ademais entendemos que non podemos permitirnos outro tipo de xestión. Esta xestión permite non facer peches físicos, o que significa que os montes veciñais poden estar máis abertos á sociedade. A experiencia inicial foi boa, tiñamos dúbidas porque non sabíamos se realmente o gando iba a traballar ben, non? Nos informamos, pedimos información, falamos con xente que xa tiña algunha experiencia, fomos a visitalos. Claro, sempre tes dúbidas porque non sabes, nós somos novos no sector da gandeiría, non tiñamos experiencia previa. Unha dúbida que tiñamos tamén era se o gando no momento que chegaba ao límite e lle sonaba, pois se iba a seguir hacia adiante. Podemos comprobar que sí que é efectivo, e que sí que volve hacia atrás, hacia o recinto, que era algo que nos preocupaba moito. A mellora inmediata que vimos foi que non necesitábamos estar aquí para movelos, que podíamos controlar máis os sitios onde están a pastar, que eso é fundamental. Están pastando nun sitio, non queremos que traballen nese sitio hasta un punto, os movemos desde o móvil, directamente os movemos. O sea, reducimos o tempo de traballo físico das persoas. Desde que fixemos a primeira compra, sí, mirando que a experiencia foi positiva, sí que aumentamos o número de colares, ademais diversificamos, en principio eran cachenas e agora tamén cabras. E tamén coas cabras aumentamos os colares. O que trouxo foi comodidade na xestión e seguridade tamén na xestión, porque sabemos que os animais están onde están, os temos xeolocalizados, sabemos que non van escapar de aí. Sí que o feito de non ter que estar permanentemente o día a día aquí cogando ou movendo peches con pastor eléctrico tradicionais, sí que é unha reducción de horas de traballo. Pero, ademais, nós non temos pensado facer peches novos para este gando. Manter os que xa temos, que serán os peches bases, e logo traballar en monte aberto sobre zonas que necesitan dun mantemento por parte dos animais. Non se pode disociar o manexo forestal do manexo gandeiro. Entendemos que é un erro non traballar conxuntamente,
Quizá temos que dar unha mirada hacia atrás, empezar a traballar con gando en extensivo nas comunidades de montes, empezar a reducir os custes en traballos silvícolas e que eses custes se vayan introducindo en traballos gandeiros.